Bueno, bons días a todas e a todos. Manuela cambia de colexio e a súa nova mestra non sabe nada de diabetes. Pensa que non pode xogar no recreo co resto dos compañeiros, facer deporte con normalidade ou ir de excursión. E non a deixa beber ou comer na aula a pesar de que lle resulta absolutamente necesario porque ten a glucosa baixa. Estes son algúns dos problemas coas que se atopan a menudo os nenos e as nenas con diabetes e que centran o contido dun novo libro guía protagonizado polos emblemáticos personaxes de Os Bolechas, que se titula o libro Manuela e nova na escola, medrando coa diabetes. Trátase da segunda publicación deste tipo impulsada pola Asociación de Nenos, Nenas e Xente Nova con Diabetes, ANEDIA, despois de que xa no ano 2019 vise luz Os Bolechas saben o que é a diabetes, que aborda o debut diabético e que lles explica aos máis pequenos que deben comer san, contar racións de hidratos, inyectar insulina e facer deporte para lograr que esta doenza non nos pare. Manuela e nova na escola supón unha obra, desde o noso punto de vista, desde esta concellería, fundamental para que profesores, alumnado e toda a comunidade educativa empaticen coas dificultades con que se atopan no seu día a día nos centros escolares os rapaces e rapazas diabéticos. Faino ademais dun xeito moi didáctico, directo, sinxelo, fácil de comprender e a través desas personaxes tan simpáticas que xa forman parte do noso acervo cultural como son Os Bolechas. Eu quero terminar agradecéndolle a ANEDIA o esforzo de visibilización, de facer comprensible o que é a diabetes, trasladar a problemática que supón para os nenos e nenas e para a xente nova, bueno, en realidad para todo o mundo, pero a problemática que ten a diabetes e tamén trasladar a esperanza, non? A esperanza e o optimismo de que a xente con diabetes pode levar unha vida absolutamente normal, cumplindo unhas pautas pois a veces moi sinxelas, pero que é necesario que conozcan non só os diabéticos, sino a xente que os rodea, neste caso, os profesores e as profesoras. Creo que están facendo unha labor encomiable, unha gran labor de difusión do que é a diabetes. Creo que temos avanzado, gracias a esa labor, bastante, pero que todavía queda moito por facer. E este tipo de accións, como a que hoxe vimos a presentar aquí, protagonizada por Os Bolechas, van a axudar, sen dúbida, a que todos coñezamos un pouco máis o que é a diabetes, o que significa a diabetes, e tamén a trasladar esa idea de que a diabetes non pode parar a vida de nadie. Por lo tanto, o meu agradecemento dende a Concellería, a nosa disposición a seguir colaborando e a darlle a máxima difusión posible a este novo libro dos Bolechas, que seguro que vai a ser tamén un éxito entre os nenos e as nenas. E sin máis, Charo, pasas ti a falar. Sí. Hola, buenas a todos e gracias por estar aquí nesta presentación que para nós é moi importante. Estamos moi ledas, moi contentas por parte da ANEDIA de publicar o segundo libro de Bolechas que trata sobre o tema da diabetes tipo 1 que pouco ten que ver ca diabetes tipo 2. En xeral, a xente coñece a diabetes pola diabetes dos seus avós, dos seus pais, porque xente maior a que ten diabetes, a xente obesa ou a xente con pouca mobilidade, pero a diabetes tipo 2, que é esa da xente maior, que a diabetes tipo 1 ten pouco que ver, inda que se chamen igual. Con este libro que publicamos, que queremos chegar e acercar a diabetes tipo 1 a toda a xente, sobre todo nos colexios, as mestras, os mestres e os compañeiros de clase, que sepan o que é a diabetes tipo 1, que a pesar de todos os controles que hai que facer, de todo o que hai que pesar, de todo o que hai que medir e contar, os nenos e nenas con diabetes tipo 1 fan unha vida absolutamente normal. Teñen que facer absolutamente normal. Hai que adaptar a diabetes á vida dunha persona, dun neno, dunha nena, non a vida do neno á diabetes. Esa é a nosa pretensión, a pretensión da Asociación ANEDIA,
que se faga unha vida absolutamente normal. Porque a un pai, a unha nai, cando se lle dá un diagnóstico de que o teu fillo ten diabetes tipo 1, que é unha enfermedade crónica para toda a súa vida, cae como unha lousa na familia, nos pais, nos avós, nos tíos, porque é unha enfermedade complicada de levar. Complicada polo tema de que hai que pesar todos os alimentos que vas tomar, hai que calcular os hidratos de carbono que teñen esos alimentos que vas tomar, hai que pincharse no dedo e sacar unha gotiña de sangre, poñena nun xestor que nos di a cantidade de glucosa que temos en sangre, temos que lle poñer a cantidade de hidratos de carbono que vamos comer. Entón, a maquiniña esa dinos, tens que poñer unha cantidade de insulina correspondiente a esta cantidade de alimentos que vas tomar. Eso no desayuno, na comida, na merenda, na cea, hai que pinchar cada vez esas insulinas ás horas de comer, ás horas de merendar. Esa insulina rápida. Depois temos unha insulina lenta, que hai que poñela todos os días, sempre, todos os días, unha insulina lenta que che abarca as 24 horas do día. Estos controis son todos os días a todas as horas. Temos que controlar o azúcar, a glucosa na sangre, despois das comidas. Temos que controlar a glucosa na sangre cando se vai facer deporte, antes de facer deporte, despois de facer deporte. Temos que controlar antes de facer un examen, porque cos estrés de facer examen, pois a glucosa sube. Temos que controlar cando vamos dormir. Para poder dormir, tamén hai que controlar esa glucosa. Se a tes moi alta, tes que poñer un pouco de insulina para que baixe. Se a tes moi baixa, hai que comer para que suba. E a veces, comendo, non sube. Son as 2 da mañán ou as 3 da mañán e estás sin dormir porque esa glucosa non sube. E iso é todos os días, de todas as semanas, de todo o mes e de todo o ano. Aquí non hai vacacións, aquí non hai un día de descanso, de deixar, pois vou dormir toda a noite sin pensar na diabetes. E non pode ser. Todos os días, a todas as horas, hai que estar controlando a diabetes. A pesar de todo este control, de que hai que pesar todo o que comes, de que hai que pinchar cada vez que comes insulinas, temos que facer unha vida normal, absolutamente normal. Os nenos e nenas teñen que ir ao cole e pasar ali 5, 6, 7 horas. Os nenos teñen que, moitos deles, comer nos colexios, polo tanto, hai que pincharse para poder comer, hai que facer merendas nos colexios, hai que ir de excursións e ter unha persona, sobre todo os máis pequenos, que te controlen un pouquiño e que queiran saber un pouquiño da túa diabetes. Esas persoas máis cercanas son os mestres e mestras. E moitas veces, moitos dos nosos nenos teñen ese problema de que a xente, os mestres, non están moito pola labor de querer coñecer, de saber, porque unha vez que sabes o que é a diabetes, ao fin e a cabo, hai que facelo asumible, hai que facelo, normalizalo, para que o neno faga unha vida o máis normal posible e o máis segura para a súa vida tendo diabetes. Este libro de Manuela é nova na escola. É que Manuela é unha nena de 10 anos que xa ten diabetes de fai un tempo e cambia de cole. E ao chegar a ese cole, nadie coñece a diabetes tipo 1 porque non había ningún alumno que tuvese diabetes tipo 1. Entón, un día na clase, Manuela bota un grolo de zume de laranxa. E dille a mestra, na aula non se bebe, Manuela, garda o zume para o recreo. E dille Manuela, mestra Rosalía, teño diabetes, teño que tomar zumo de laranxa. E contéstalle a mestra, diabetes? Tes diabetes? A mestra Rosalía paponeou, así tal cual. Os mestres quedan alucinados de ter diabetes, caime un mundo encima que eu non coñezo de nada. E agora como vou facer? Entón, dille a mestra, olla, Manuela, se tes diabetes, hai moitas cousas que non vas poder facer na escola. Escoita, non podes facer deporte nin cansarte xogando. Debes pasar os recreos sentada á sombra.
Tampouco podes ir de excursión connosco, debes agardarnos na biblioteca. Estes son moitas veces os nosos nenos con diabetes ollen estas palabras ao chegar ao cole. Isto non pode ser. Os nenos con diabetes poden facer absolutamente todo. E máis, teñen que facer deporte, teñen que ir de excursión, teñen que xogar cos seus amigos no parque, teñen que facer absolutamente todo normal, a pesar do que dixen antes, de estar controlando continuamente a súa diabetes, de pinchar insulinas, de pesar os alimentos que comen e contar hidratos de carbono. A pesar diso, que é o que a nosa asociación pretende, que estes nenos, a pesar, e estas familias, a pesar de ter esta diabetes que hai que controlar todo o día e toda a noite, pois fagan unha vida normal. O máis habitual é que cando che din que o neno ten diabetes, parece que che cae algo e que non vas a ser capaz de salir para adiante. E, en cambio, a nosa asociación que pretende hai que salir para adiante. E hai que facer todo absolutamente normal. Esa é a intención da Nedia e con este libro que se achegue a todas as persoas, a todos os educadores, mestres, mestras, compañeros de clase. E así o neno, cando chega a clase, dalle a profesora este regaliño, dalle este libriño, onde lle está contando parte da súa vida. O neno, ese día empodérase, ese día faise importante, lee o conto, lee do que lle está pasando todos os días, e iso fai a inclusión, fai a realidade que se chegue a xente que o rodea, que un neno pode facer absolutamente todo igual cos demais nenos que non teñan diabetes. Moitas gracias. Non temos globos? Sí, temos globos. Incha o globo, por favor. 2 ou 3. Con este tema do globo que demos aquí, agora hai unha publicidade de unha empresa que se dedica a facer tecnoloxía para diabetes e que nós estamos moi de acordo con esta publicidade e explica un pouco o que é manter a diabetes en rango. Os nenos con diabetes marcamos un rango, por exemplo, entre 70 e 180, por exemplo, non? Un rango onde ten que estar a súa glicosa entre esas unidades, entre 70 e 180. Durante todo o día e durante toda a noite. Entonces, despois de comer as túas cantidades de hidratos, tes que controlar o azúcar, que non che suba de 170 ou que non che base de 70. Así todo o día e toda a noite. Mentres que dormes tamén. Hai que manterse en ese rango. Entonces, agora comparamos, por exemplo, para unha persona que non teña diabetes, que sepa o que se sinte cando tes que estar todo o día entre ese rango. Por exemplo, con este globo azul, que nos vamos a traer aquí, e lle vamos a dar un a Tino e outro a Iria. Entón, un rango vámoslo marcar, Tino, entre a cintura e a cabeza. E entón, o globo vámoslo ter que botar, e non pode nin baixar da cintura, nin subir da cabeza. Estámoslo botando, ese globo, así. Así pasamos, e así vamos andando pola calle, e así facemos cousas, o resto da vida. Esa sensación que temos de estar botando o globo entre a cintura e sin que pase da cabeza e que non baixe da cintura, é andar pola calle, é facer de comer, é xogar no parque. E esa sensación de estar sempre así é a sensación que ten un neno con diabetes para manterse dentro do rango que lle temos marcado. Dentro dun rango que é máis ou menos normal para que non lle suba demasiado ni lle baixe demasiado o azúcar. Se baixa demasiado o azúcar, resulta que o neno pode ter unha hipoglucemia. Se o neno ten unha hipoglucemia, pódese marear, pódese desmayar. Se o neno ten unha hiperglucemia, que nos pasa de 180 ou de 200, un neno pódese marear, un neno... esa diabetes está facendo, esa glicosa no sangue está facendo dano aos seus órganos, ao sistema circulatorio, ao corazón. Entón, esta sensación de estar
en equilibrio todo o día e toda a noite. Mentre que dormes tamén tens que ter a túa diabetes, a túa glicosa en rango. Esta é unha proba para comprobar e ver se é fácil ou non é fácil. Te bajou a glucosa. Claro, aí xa queu a glucosa. Non é fácil mantela en rango. Entonces, esta é unha proba fácil para que a xente vexa que isto non é doado, isto non hai un descanso, o que dicía antes. Isto é todos os días o mismo control. E, pois, nada máis, é o que temos que decir, que a xente se achegue a diabetes tipo 1, e facela o máis normal posible, normalizala e facer unha vida sana, facer deporte e comer sano, como todas as persoas que teñen que facer, comer sano e facer deporte, como todo o mundo. Pero os nenos con diabetes, pois por encima, con este doble cargo que temos encima para facer unha vida normal, medrar, crecer e facerse unha persona adulta, que é o que ten que ser. E a Asociación Anedia é o que pretendemos, que os nenos fagan unha vida absolutamente normalizada. Moitas gracias. Moi ben. Alguna pregunta, se tendes? Perdona. Socios, neste momento, alrededor de 300 socios. De toda Galicia. Sí, a Asociación Anedia é a Asociación de Nenos e Nenas e Xente Nova con Diabetes de Galicia. Temos en todas as ciudades, en pueblos grandes, a máis pequenos, temos representación en todo nivel Galicia. Pertenecemos á FEDE, que é unha Federación Española de Diabetes, e estamos en contacto con outras federacións de outras comunidades para... Cada año, por exemplo, cada debut diabético, sí, pues a lo mejor, así en general, a lo mejor no sé, pero por ejemplo, así por ciudades, pues a lo mejor hai épocas que ao mellor, pues 6, 7, 8 cada ano en cada provincia, nas 4 provincias, por exemplo, 6, 7, 8 nenos debutan cada ano nas 4 provincias. En cada unha delas, quero decir. Ahora mismo, pues debe haber alrededor de 1000 nenos menores de 18 anos con diabetes. Tamén, en toda Galicia, sí, sobre alrededor de 1000 menores con diabetes. Sí, correctamente. Los niños, sobre todo los más pequeños, cuanto más pequeños son los niños, mejor se adaptan, no conocen otra cosa. Tú imagínate un niño de 2 años que debuta con diabetes y un poco más, o sea, no conoce otra cosa, él va creciendo, o sea, va medrando con diabetes, va creciendo, y con su diabetes, con pinchazos todos los días, con comidas pesadas y contadas, con controlar antes de ir a jugar al parque o antes de ir a un cumpleaños con los amigos, puedes comer tarta, no puedes comer, sí puedes comer un trozo de tarta, aunque tenga azúcar. Los niños con diabetes pueden tomar cosas dulces, pero no todos los días, como cualquier persona no puede tomar todos los días un trozo de tarta. Los niños con diabetes tampoco, pero un día que vas a un cumple, sí puedes tomar un trozo de tarta. ¿Qué pasa? Hay que contar los hidratos de carbono que tiene esa tarta y pinchamos insulina en función de lo que vas a comer de hidratos de carbono. No es conveniente comer cosas dulces, o sea, con azúcar, todos los días, pero no es bueno para un niño con diabetes ni para un niño sin diabetes. El tema de la alimentación es pesar, controlar los hidratos de carbono y pinchar insulina en función de eso. Los niños pequeños sí lo llevan mucho mejor. No conocen otra vida, desde pequeñitos se están pinchando, están comiendo con esas características que le dan sus mamás y sus papás y van creciendo así. Llegan a la adolescencia o debutan en la adolescencia, que es cuando suelen debutar los niños en la infancia y la adolescencia,
es cuando más debut diabético hay, de tipo 1. Y entonces, cuando los niños estos pequeños llegan a la adolescencia, o un chiquillo con 12, 14 años debuta con diabetes en la adolescencia, volvemos a un descontrol muy importante. La adolescencia en sí es muy complicada y más teniendo diabetes. Porque un niño adolescente o una niña con diabetes, a esas edades empiezan las vergüenzas. Empiezan que yo no quiero merendar a las 6 de la tarde, porque los niños con 14 años no meriendan a las 6 de la tarde, como cuando eres pequeño, que no te importaba merendar. O que no me gusta que mis amigos me vean pincharme, porque nadie se pincha, solo soy yo el que me estoy pinchando. No quiero que nadie me vea. Y me escondo, voy al baño y me pincho, para que nadie me vea. Esos son problemas de la adolescencia y la diabetes. No quiero comer delante de nadie, ahora resulta que hay una chica o un chico que me gusta y no quiero que me vea pincharme, por supuesto, no quiero que me vea comer. No me voy a llevar la mochila, que nadie lleva mochila con merienda, y voy a llevarla yo, que tengo 15 años. Pues no. Entonces ahí ya es el rebote de la adolescencia más el tema de la diabetes, que es muy complicada. Otra perspectiva, otro tema que nosotros nos proponemos para el 2022-2023, a ver si conseguimos en la Asociación Anedia atención psicológica, atención psiquiátrica, si hace falta. ¿Por qué no? Atención a los niños, a los más pequeños, puede ser, pero sobre todo a los adolescentes, nos hace muchísima falta atención psicológica, atención psiquiátrica, porque ya la adolescencia, como decía, es un descontrol, con la diabetes mucho más. Luego, las familias, los papás y las mamás lo llevan mucho peor que los niños, mucho peor. El que te digan que tu hijo tiene una enfermedad para toda la vida es muy complicado. No es fácil de asumir, te hundes, te rompes la cabeza todos los días pensando qué le vas a dar de comer, cómo le vas a dar de comer, que si se juega mucho en el parque, que si me va a hacer deporte y le va a bajar el azúcar, que si se va a desmayar, que si se va con sus amigos de excursión y yo en todo el día no sé nada de él, cómo le va, cómo no le va. Eso, y de noche no podemos dormir, porque de noche hay que controlar, sobre todo a los más pequeños, que tienen mucha variedad de glucosa en sangre, y cuando están durmiendo, a lo mejor a las 3 de la mañana hay que despertarlo y darle de comer, darle una bebida, darle un zumo de lo que sea para que le suba un poco el azúcar. El niño duerme, bebe y sigue durmiendo, pero la mamá está continuamente, o el papá continuamente controlando ese azúcar. Te despiertas cada 3 horas y le vas a mirar el azúcar. Y a partir de ahí, hasta que pasan 2, 3, 4 años, lo vas normalizando, lo vas aceptando y lo vas llevando. Pero siempre estás pendiente a ver si el niño dónde está, a ver si se habrá llevado algo para comer o si se habrá llevado algo para que no se puede marchar de casa sin llevarse una mochila con alimento, con suplementos dulces, por si tiene una hipo. Y ahí las familias necesitan a lo mejor tanto más ayuda psicológica que los pequeños, que los niños. Muy bien. ¿Alguna preguntilla más? Sí. Hola, non sei se me escoitades. Sí. Vale. Nada, quería preguntar que se vai facer co libro agora. Que se vai facer co libro? Sí. Vaise distribuir nos coles? Efectivamente, sí. Aquí, por exemplo, aquí no Concello de Pontevedra xa vamos deixar para todos os colexios os dous libros, o de Manuela e Nova na Escola, que é este segundo libro, máis o de Os boleches saben o que é a diabetes. Estes libros vanse repartir, xa o ano pasado se repartiron, e este ano vanse dar para a biblioteca dos coles ou para a aula dos coles, estes libros para que os teñan en todos os colexios de Pontevedra. A parte, nós, en toda Galicia, como temos representación, pois todos os nenos da asociación van levar os dous libros para os seus colexios, un para a biblioteca ou para a aula e outro para o propio neno para ter na casa. Iso xa se fixo así co primeiro libro e hoy vaise facer con este libro tamén. Vámonos regalar a todos os socios e a concellos e a bibliotecas dos povos onde hai nenos que teñen diabetes. Estánse lendo nas aulas, estáse falando, ese día falase da diabetes, no cole, na aula dese neno que ten diabetes.
Listo.